Con esta conta atrás desde o balcón do Concello, 5, 4, 3, 2, 1... Lugo acendeu o alumeado máis máxico do ano. Estamos aquí para darlle a benvida ao Nadal e que mellor forma de darlle a benvida que con luz, para que os nenos e nenas empecen a ilusionar e con eles os maiores, porque esa é a maior ilusión que disfrutamos en estas datas. A alcaldesa de Lugo inaugurou o acendido das luces que durante as próximas semanas vestirán a Lugo de Nadal. Esta árbore de 17 metros na Praza Maior será o eixe central da ornamentación navideña que o Concello instalou en medio cento de puntos da cidade. ¿Te gusta, Mario, las luces? Sí. ¿Mucho? ¿Te gusta mucho? Sí. Sí, ¿verdad? Sí. Xunto á árbore, a rexedora, a Corporación Municipal, o presidente da Deputación, comerciantes e moitos veciños empapáronse do espírito do Nadal con estes pequenos Papá Noel da Escola Municipal de Música que enamoraron os presentes con esta panxoliña. Me parece maravilloso y que cantaran un villancico me parece precioso, muy afortunado. Dende hoxe e ata a medianoite do 6 de xaneiro, estas luces de baixo consumo estarán acendidas entre as 6 da tarde e as 2 da madrugada. E é que, con este ambiente de ilusión, brillos e cores, os lucenses comezan as festas así de relucentes. Nos encantan las luces de Navidad. Que viva el amor, que así es la Navidad.